pai que non paraba de comer vacas. Porque tiña fame de carne de leite. Porque a carne e o leite lle facían crecer moito. Creceu tanto que se convertiu en un xigante. Como era un xigante xa non cabía na súa propia casa. E non tiña onde ir. Construíronlle unha ase na playa de Carnota. E os de Lira tamén. Pero non lle gustou ninguna daquelas casas. Fuxo unha playa moi pequena e converteuna moi grande. E un día cansouse de estar nesa praia e foi nadando e nunca se volviu a ver. E deixou a pegada máis grande de Galicia. Chame David Vilesiaba, teño 10 anos e son de San Mamés. Benito Sendón Blanco, 7 anos e vive en Vilar. De Rosario Luaces, teño 8 anos e vivo nas Cruces. Xoán Beiro Santiago, teño 7 anos e vivo nas Cruces. Javi Freire Lago, vivo en Parada e teño 7 anos. Diana Freire Lago, vivo en Parada e teño 7 anos. Ángela García Figueiras, vivo en Louredo e teño 6 anos. Son Xián e teño... Son Xián Pedroso Formoso, teño 6 anos e vivo en Vilar. Aloma Álvarez Pérez, vivo en... non me acordo. San Mamede, e teño 7 anos. Aleixo Pérez da Ponte, teño 5 anos e vivo na Conda e nos Estañeiras. Ángela Costa Canosa, teño 6 anos e vivo en Maseiras. Anxo González Luaces, vivo nas Cruces, teño 6 anos.